Estamos ante un goberno sen rumbo, cun proxecto que muda máis que a meteoroloxía. É unha comunidade atlética totalmente ignorada. Hoxe imos desenmascarar este despilfarro. En decembro xa publicamos este vídeo sobre o proxecto do Concello de construir unha pista de 200 metros en Fontenla. Numerosos atletas, incluso profesionais como Alice Finot ou Dani Bargiela, os clubs locais e un total de 400 firmas dixeron rotundamente que non. Participación nula. Primeiro, comunicouse que era un proxecto modificable. E máis tarde, xa en xaneiro, cambiouse o deseño do proxecto para un módulo cuberto segundo as indicacións da Federación Galega de Atletismo. O terreo custou 280.000 euros e a pista 1,5 millón. En total, case 2 millóns de euros por un proxecto que ninguén precisa. Realmente podemos permitir este despilfarro dos cartos públicos? Este módulo cuberto é a guinda dun pastel que non existe. Serve para velocidades e saltos, pero na nosa comarca non hai deportistas para estas modalidades. E mentres, os atletas de cross, como Teixeira, campeón de España, seguen correndo ao aire libre. Por que non se inviste nunha pista de 400 metros, útil e realista? Temos que ser máis eficientes e eficaces na xestión dos recursos públicos, sen esquecernos de escoitar a cidadanía. Por iso, no pleno de febreiro, presentamos o noso apoio á comunidade atlética e instamos o goberno a escoitar as súas demandas. O deporte debe crearse dende a base, e non con módulos baleiros.